Moi bo día a todas e a todos, benvidos a unha nova edición Temos eh, a Manel Cráneo a miña esquerda, a súa dereita E a Alberto Vázquez a miña dereita, a súa eh, esquerda Queremos darlle os dous a, a benvida, agradecerles a súa, a súa presenza Eh, bueno, quería falaros un pouco sobre sobre isto, sobre un pano, unha, unha ollada vista de Paxaro de, de que é o panorama de animación, falar un pouco de animación e tamén do meu traballo. Bueno, traballo moito con animais, animais así antropomorfos, non? De de un pouco como como facía Disney, non? O que pasa que, bueno, son animais que, que fan cousas equivocadas, o que fago con eles é falar de temas completamente actuais, de problemas, dos problemas da sociedade en xeral, non? Por exemplo, este, o meu cómic psiconautas, ten un punto de partida moi, moi evidente co, co a situación dos anos 80 de Galicia. Eh, o cómic e a animación son dos medios que, bueno, parecen irmáns, pero en realidad non o son, non? son máis ben primos, non? digamos que teñen moitas cosas en común, pero, pero tamén moitas cosas que, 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 que no, non... A nivel artístico, eh, eh, as diferencias técnicas e artísticas entre os dous medios son, son diversas. ¿no? O principal recurso estilístico do cómic é a elipse temporal. ¿no? Digamos que entre viñeta e viñeta pode pasar o tempo que ti te queiras. Coa animación tens que ter moito cuidado coas elipses, non? porque eh, se non podes perder o espectador, non se faz elipses moi grandes e non as explicas, podes perder o espectador. A banda diseñada galega é a banda diseñada que facemos aquí, desde aquí, para o mundo. Eu creo que a intención é vamos a contar historias en lingua galega e logo vamos a intentar producir aquí e vender os dereitos fora, porque o que pasa ao contrario o outro lado da moneda que confundimos a veces autores galegos de banda deseñada pero que están deixando os cartos noutros mercados. É dicir, a historia da banda deseñada galega hai que mirarla desde esa perspectiva colectiva porque hai unha especie de sensación de que o debuxante e os autores están na súa casa aillados e sí, estamos aillados pero logo hai unha tendencia precisamente a unirse, a tomar unhas cañas, a reunirse en eventos e a diferencia de outros sectores é un sector onde a verdade é que eu, por lo menos desde a miña visión particular, é un sector bastante solidario e con unha tendencia a unirse e a colectivizarse. Que en outros sectores hai moita máis competitividade. Vale, non? Porque insisto en que realmente temos unha crise electora e temos que traballar moito. Ademais, temos que traballar moito as novas eracións. Non? Temos que traballar moito as novas eracións eh, porque competimos agora con, con a tecnoloxía. Pero bueno, que, que un mundo que, que é moi interesante, que está aí, eh, que de todas formas eu creo que non vai acabar co libro en papel. Eh? porque creo que cada vez a xente máis fetichista e gusta ter aquella edición con aquela encuadernación e tal. Eh, bueno, creo que vamos cada vez máis camiño de, de que o cómic se convirta en algo de coleccionismo, de, editada, de máis pequenas, pero máis coidadas, etc. etc non? Eh, benvidos, benvidas a todo o mundo a este combate de buixante. É moi xinchelo, xa vedes que están aí eh, dous de buixantes preparados e van a ter dous minutos para debuxar dúas palabras que vos, como público, escolleredes con man inocente destas tarxetas. Teo e inútil, son as dúas palabras. E... Eh, pois o tempo empeza xa! The... Tres, the... dous, ¡Bum! Uh, ¡Quietas paradas aí Pero los vendo todos. Bueno, vamos a votar. Si yo te claro. Eh... Casarejos, gañou Bueno, pues ustedes que debuixar, chavales, poñed xa, ya no sitio, se de un poco serios. Eh... Sí, de Belios na dereita, ya na esquerda. Eh... Nocturno e Cortello, o Cortello nocturno, como prefirades. E y... Cortello, Cortello é a corte na que están as vacas. E o tempo pode comezar xa.